O Concello do Grove saíu o paso para defender a súa xestión no proxecto de construción do novo auditorio e Escola de Música da Vila. Ante as acusacións de Esquerda Unida, o alcalde sinala que non existen irregularidades na execución da obra. É certo que hai un debate técnico en que se executou ou non se executou cumplindo os criterios dos proxectos e do modificado. Modificado proposto polo propio técnico municipal que se accedeu a facer e que tamén informa desfavorablemente. Entonces, hai un debate técnico, pero fora deso, hai informes asinados por 3 arquitectos, un informe da Diputación asinado por un enxeñeiro e arquitecto que avalan as decisións tomadas. Cacabelos tamén sinala que a oposición minte cando eleva o custo do proxecto ata os 6 ou os 7 millóns de euros, xa que o investimento será de 4,7 millóns de euros, un 3% máis do previsto. Home, non vou discutir, para un concello como Grove 4.700.000 son moitos cartos, a diferencia entre 4.360.000 e 4.700.000 pois son 240.000 euros que son cartos, pero dentro da envergadura do proxecto que é e da execución que é, está dentro xa non do que marca a lei, que ten que ser así, sino dentro do que a xestión pública consideramos eficaz e eficiente. A pesar do retraso da execución da obra, dende o Concello sinalan que o auditorio estará rematado o vindeiro 28 de marzo e completamente dotado. Que tanto a Escola de Música como o propio auditorio ten todos os requisitos de iluminación, de sonoridade, de insonoridade para a Escola de Música, de butacas, de dotación técnica do escenario, do escenario para adaptalo aos diferentes usos que se lle poda dar, e incluso proxector e pantalla para facer cine se queremos. É dicir, o auditorio cando se entregue vai ser un auditorio que ao día seguinte se vai a poder utilizar para calquer uso propio dun auditorio de Escola de Música. O Concello xa traballa na xestión do auditorio para crear unha programación cultural para dar un uso continuo ao novo espazo durante todo o ano. Ademais, tamén se estuda a posibilidade de solicitar que a Escola de Música se convirta nun conservatorio.